El Sindicato Agrario Unións Agrarias pidió esta mañana la constitución de una plataforma civil para la lucha contra el fuego. Reclaman también que se derogue el decreto que impide el uso agrario de superficies quemadas. Este é un problema de Estado causado pola falta de gestión da administración competente da Xunta de Galicia para o territorio ourensán. Están deixando e deixan ás mans de Dios a gestión do territorio. E entonces temos un número de focos de lume importante, pero temos lumes con 32 quilómetros de frente e temos incendios que duran unha semana. Los representantes de Unións Agrarias también destacaron esta mañana que se despilfarra el dinero en extinción mientras hay un 80% de superficie de la provincia sin explotar. Dedicar 60 millóns de euros á prevención e extinción do lume para esta provincia este ano é queimar o diñeiro e é totalmente antieficaz ou como se diga, é dicir, é totalmente inoperativo. Nós creemos que con eses 60 millóns de euros ten que haber unos mecanismos de prevención e extinción de lume, pero ten que haber sobre todo gestión do territorio.